Isto como se di? Trans, transexual, transxénero... Antes de comezar, sabedes que só 2 de cada 10 persoas que estades vendo este vídeo estades suscritas ao meu canal? Se queredes apoiar o meu conteúdo podedes ir abaixo onde a descripción, buscar o botón de suscribervos e premer aí, porque non custa nada e sinceramente é das cousas que máis axudan. Moitas veces cando falamos do colectivo trans aparece esta pregunta: como debemos dicer? Trans, transxénero, transexual, son cousas diferentes? Por que se fai esta diferenza? Eu, persoalmente, só emprego a palabra trans, mas o que significan as outras? Por que hai xente que sí que fai diferenza? Como sempre nesta serie de vídeos sobre o xénero, as realidades trans, que se non seguides aínda ou non a coñecedes, deixovos por aquí unha playlist para que poidades ver os outros vídeos. Vou tentar explicar isto todo de xeito fácil e con literatura, porque ás veces tamén nos perdemos entre tanta terminoloxía e é normal se non tivemos acceso a esta información. Ben, como non podía ser de outro xeito, para comezar deberíamos definir exactamente que é o que di a xente cando emprega as palabras trans, transexual ou transxénero, unha por unha, como termos separados, para ver as diferenzas. Podemos comezar entón pola palabra trans, que é a palabra que eu emprego. Unha persoa trans é aquela que se identifica cun xénero diferente do que lle foi asignado ao nacer. E isto que significa? Pois, por exemplo, unha crianza que cando naceu polos seus xenitais dixeron que era un rapaz porque lle viron que tiña un pene, mas que cando medrou e comezou a cuestionar todo e a autocoñecerse, descubriu que non era un rapaz, que se sentía identificada, se sentía máis cómoda e realmente era unha muller. Isto é o que chamamos unha muller trans, porque o xénero que lle asignaron, o xénero que dixeron que era, é dicer, un home, non coincide co xénero que ela realmente é, co que ela realmente se identifica, que é muller. E se vos perdedes un pouco en toda esta terminoloxía, non vos preocupedes que fixen precisamente un vídeo explicando de que vai todo isto. Se xa sabemos o que significa trans, que é o que significa transexual? Pois unha persoa transexual é aquela persoa trans que decide facer algún tipo de modificación corporal. Estas modificacións corporais poden ser a través de tratamento hormonal, de operacións. Por exemplo, antes tiñamos unha muller trans, é dicer, unha persoa que ao nacer lle dixeran que era un rapaz, mas que cando medra descobre que non, que se sinte identificada e realmente é unha muller. Se esa muller decide, por exemplo, tomar estróxenos, unha hormona, isto vai facer que o seu corpo mude, por exemplo, medrándolle os peitos. Esta persoa tamén podería recorrer, por exemplo, a algunha operación como pode ser a vaxinoplastia, para mudar os seus xenitais. Se esta persoa decide facer calquera destas modificacións corporais, por chamalas de algún xeito, sería unha persoa transexual. E en oposición a isto temos o termo transxénero. Transxénero é unha persoa trans que non pasou por ningún tipo de modificación corporal. Así poderíamos resumir que trans é unha palabra que engloba tanto a persoas transexuais que fixeron algún tipo de modificación corporal como a persoas transxénero, que non fixeron ningún tipo de modificación corporal. Ben, e dito todo isto, por que eu, por exemplo, ou o colectivo trans xeralmente reivindica empregar só a palabra trans? Por que non se fai esa diferenza entre transexual, transxénero, ou realmente non se empregan esas palabras moitas veces? En primeiro lugar, esa diferenza entre persoas que si modificaron o seu corpo e persoas que non o fixeron non nos achega nada. O valor dunha persoa non cambia por se pasou por algún tipo de procedimento médico ou non. En segundo lugar, se unha persoa decide modificar o seu corpo ou non, é unha decisión soamente súa. Non é unha cousa que teña que ir dicendo por aí se non quer. Non ten por que empregar os termos transexual ou transxénero para marcar se operou ou modificou o seu corpo de algún xeito ou non. Ao final isto tamén é unha información persoal que nós, como persoas trans, temos dereito a tanto contar como non contar. En terceiro lugar, que unha persoa non modifique o seu corpo non a fai inferior ou menos válida. Há moitos motivos polos que unha persoa pode non ter modificado o seu corpo. Hai persoas que non queren ou non precisan modificar o seu corpo e non son menos válidas por iso. Hai persoas que se cadra non poden pola súa situación médica ou que non poden pola súa situación económica ou pola súa situación de inseguridade nos seus círculos de estar aínda dentro do armario. Ao final, marcar unha diferenza entre transxénero e transexual parece como facer as modificacións corporais o centro da nosa historia ou un requisito para sernos realmente. Moita xente tamén emprega a palabra transxénero como para restarlle importancia a aquelas persoas que non modifican o seu corpo.
há moita violencia implícita detrás desta separación en dous termos. Por último, poderíamos falar tamén un pouco da historia do termo e de por que se rexeita desde unha perspectiva da despatoloxización. Esta palabra tan rara, a despatoloxización, fai referencia a deixar de considerar a realidade trans como unha enfermidade. Se queredes saber un pouco máis sobre todo isto da despatoloxización, que é un tema bastante amplo, podedes ir ao directo que fixemos en Balea Vermella, que deixarei unha ligazón na caixa da descripción, precisamente sobre a despatoloxización trans, sobre deixar de considerar as persoas trans como enfermas, ou a realidade trans como unha enfermidade. Ali falamos máis profundamente da historia do termo trans, de aspectos máis legais, incluso algún aspecto un pouco máis sociolóxico, e aproveito tamén para recomendarvos aquí o canal de Balea Vermella. Realmente Balea Vermella é un canal de Twitch onde podedes asistir semanalmente a directos de persoas relacionadas coa ciencia que falan dos seus campos de investigación ou dos campos cos que están relacionados en galego e dun xeito moi interesante. Tedes as redes na descripción. Dito todo isto, antes falábamos de que o termo transexual non se emprega por algo relacionado con toda esta patoloxización. Ben, pois isto tamén ten que ver un pouco coa historia do termo transexual, que a realidade trans foi algo que se empezou a coñecer moitas veces desde o ámbito médico. Así, sexólogos como poden ser Alfred Kinsey empregaban a palabra transexual para crear unha diferenciación no seu momento entre persoas que consideraban transexuais, aquelas que se sometían a unha operación moi concreta que era de reasignación xenital, é dicer, por exemplo, unha persoa que nacera con vulva, con vaxina, que se operaba para ter penis, testículos, iso era o que consideraban transexuais verdadeiros, e por outra banda, a outra categoría eran as persoas travestis. Naquel momento era a terminoloxía que se empregaba porque era o que se coñecía e non houbera tanta luita trans como hoxe en día ou non houbera tantísimo achegamento a través de outras ciencias como a socioloxía, a antropoloxía. Así esta diferenza, este termo transexual, remite moito a un pasado en que as persoas trans éramos consideradas enfermas mentais e a operación de cambio de xenitais considerábase entón como unha cura, a través da que as persoas trans se parecían moito máis a un estereotipo do que era ser home ou do que era ser muller. A día de hoxe sabemos que existen moitas máis realidades que home ou muller e que dentro das realidades de home ou muller hai persoas trans que non queren nen precisan operarse e non pasa nada. Mas tamén temos que ser conscientes que até há pouco non se decidiu quitar a realidade trans do catálogo de enfermidades mentais. Así que por toda esta historia de violencia, o colectivo trans moitas veces reivindicamos que non se emprega a palabra transexual, é mellor que en vez de transxénero se empregue simplemente trans. Tamén podemos fuxir de termos como transexualidade, que ten a súa raíz en transexual tamén, con outras propostas como poden ser falar de realidade trans, mellor que de transexualidade. Tamén é importante remarcarmos que a hora de falar o colectivo trans reivindica que trans é un adxectivo e non un substantivo. É dicer, que digamos unha persoa trans sempre mellor do que un trans, unha trans, un e trans. Se queredes aprender máis sobre toda esta historia da terminoloxía ou sobre a historia trans en xeral, hai un libro que non está en galego, mas que estaría ben que se traducise, Historia Trans ou Historia Transxénero, de Susan Stryker. Se queredes que fale máis de algunha das cousas que comentei ao longo de todo este vídeo, podedes deixarmo en comentarios. Mas antes de fechar, como sempre, eu quero facer estes vídeos a través dun pouco de literatura, e literatura en galego. Como este libro, Historia Transxénero, aínda non está en galego, vou empregar algún outro fragmento de literatura. Mas neste caso quero facer algo especial e non vos vou recomendar un libro, senón que vos vou ler simplemente un pequeno poema. Que, por certo, este poema está dentro dun libro que se cadra así que vos recomendo máis adiante. Este poema de Hilda Doolittle, unha poeta de finais do século XIX, principios do XX, que foi unha das fundadoras do movemento imaxinista e foi unha voz importante do modernismo. Se queredes coñecer algo máis da súa obra, podedes recorrer a este libro en galego, Campo de Plumas, poemas LGBT+ para a mocidade dende a antigüidade até hoxe, que ten algúns dos seus poemas traducidos ao galego. Dito isto, o poema co que quería fechar hoxe di así: non fantasía poética, senón realidade biolóxica. Un feito. Son un organismo como o paxaro, insecto, planta ou célula de alga. Vivo. Estou viva. Tende coidado. Ignorádeme, negádeme, non me recoñezades, rexeitádeme. Pois é contagiosa esta realidade. Euforia. Moitas grazas se chegastes até aquí.
podedes suscribirvos, que xa vos digo, é completamente gratis e a min axudadesme moitísimo. Lembro que só 2 de cada 10 persoas que estades a ver isto estades suscritas ao canal. E se gostastes do vídeo podedes deixar un like e sobre todo partillalo coas vosas persoas máis achegadas. Deixo por aquí algún outro vídeo que pode ser do voso gosto e tamén un círculo para facilitarvos iso de que vos suscribades. Literalmente é só premer aquí e darlle a suscribirvos. E como sempre, un saúdo e até a próxima.